Boas noites ou boas tardes, noites a todos e a todas. Benvidos a este pleno ordinario do 30 de xuño de 2020. Xa facía tempo que non convocábamos un pleno presencial. A pandemia do COVID fixo que se alterase un pouco o ritmo habitual tamén no funcionamento do Concello. Potenciouse o teletraballo e seguindo as recomendacións das autoridades competentes, neste caso da Xunta de Galicia e do Ministerio de Sanidade, decidimos suspender o anterior pleno ordinario e agora que parece que está restablecéndose a normalidade ou esta nova normalidade, utilizando máscara e guardando as distancias de seguridade, vamos a intentar levar este pleno adiante. Ben, o primeiro punto do día, temos un orde de asuntos, orde do día bastante amplo. Vamos a tratar de ser áxiles para axilizar tamén o pleno. O primeiro punto de día sería a aprobación das actas das sesións anteriores do 26 do 2 do 2020, do 9 do 3 do 2020 e do 12 do 6 do 2020. Non sei se tedes algo que decir ao respecto, Mario. Ben, votos a favor de aprobar as actas. Todos votos a favor. O seguinte punto do día, que foi a comisión informativa de aprobación se procede en modificación orzamentaria mediante crédito extraordinario. Temos que deixalo sobre a mesa. Sí. Vale. Sí, perdón. Punto 2. Aprobación se procede da expropiación forzosa mediante trámite de urxencia para a instalación de depósito de auga potable no Viveiró. Ben, o mesmo que comentábamos a semana pasada na comisión informativa, no núcleo urbano do Viveiró non hai depuradora. Levamos xa no anterior mandato e xa é algo que se ven arrastrando a necesidade de facer unha depuradora no Viveiró. Este equipo de goberno decidiu, en base a que podíamos presentar, que contábamos con orzamento suficiente para facer esta obra, realizamos o proxecto e o espacio onde se podía instalar esta depuradora é unha parcela saindo do Viveiró a man dereita. Falouse xa o ano pasado cos propietarios da parcela, en base aos informes técnicos que tiñamos ou que tiña, ofreceuselles un precio determinado polos 1.800 metros aproximadamente que precisaba o Concello para a instalación da depuradora e facer unha senda peonil. A familia non aceptou este prezo, entón, é necesario facer esa depuradora e o acordo, a proposta que trae este equipo de goberno é proceder á expropiación pola vía de urxencia. Realizouse a tramitación legal establecida, o que se precisa para chegar a esta proposta, e o acordo que traemos a pleno é aprobar inicialmente a relación obrante no expediente dos bens cuxa ocupación ou disposición considerase necesaria aos efectos de expropiación forzosa polo procedimento de urxencia regulado no artigo 52 da Lei 16 de decembro do 54 sobre a expropiación forzosa. Serían expropiacións en 3 parcelas, nunha 1.681 metros cadrados. O valor total, o valor total desta expropiación serían 3.530,10 euros. Nunha outra parcela, 97 metros cadrados, o valor da expropiación 203,70 euros. E unha terceira parcela onde se expropiarían 76 metros cadrados e con un valor esta expropiación de 159,60 euros. Este é o primeiro punto do acordo. O segundo, facer pública a relación de bens ou dereitos xunto cos nomes dos propietarios ou dos representantes e abrir o trámite de expropiación pública
mediante publicación no BOP, no Boletín Oficial da Provincia, e no Xornal do Progreso, e na sede electrónica do Concello muras.gal. Tamén no taboleiro de anuncios do Concello, con notificación individual aos interesados ao fin de que os titulares de dereitos afectados pola expropiación poidan presentar cantos datos puidesen permitir a rectificación de erros padecidos na referida relación ou oporse motivadamente á ocupación daqueles. No caso de que non se producisen alegacións, considerarase aprobada definitivamente aquela relación iniciado o expediente expropiatorio e de producirse, emitase informe técnico sobre as mesmas. Cuarto, remitir o expediente de referencia ao Consello de Goberno da Comunidade Autónoma para que declare urxente a ocupación dos bens afectados pola expropiación. Non obstante, o Pleno acordará o que estime oportuno. Non sei se queres comentar algo ao respecto, Eugenia. Boas tardes a todos. O outro día na Comisión Informativa votamos a favor, pero eu falei con algún dos propietarios ou que teñen parte nesa parcela, que creo eu que é esa parcela, e esa xente non sabe nada. Entonces, non lles chegou ninguna información por parte do alcalde ni por parte do Concello. Creo que están un pouco molestos porque deberíase falar con eles, xa non digo unha notificación ni nada, pero reunilos a todos porque non son poucos os dueños desa finca. Creo que deberíase reunir a eses afectados e falar con todos, ou con a maioría deles, por menos. Entonces, nosotros agora cambiamos o voto porque creemos que non está ben informado a familia de este expediente. Ben, Mario. Boas a todos. A ver, sí, despois da comisión informativa, no que todos estamos a favor, a ver, considero que, iso que dis que non están informados, bueno, pois, parece algo bastante, non sei, susceptible porque, bueno, é complicado cando realmente teñas que levar isto a expropiación que non pasara un procedimento previo bastante grande para que non se entere ninguén, pero, bueno, a día de hoxe en Muras espero de todo. Espero hasta de que, eu que sei, que empecen a, vou ser moi directo, a ver os cegos. Pero, bueno, vale, eu considero que as cousas teñen que ir polo procedimento. Espero que de cara ao que esa xente que realmente non está informada, que realmente tamén, non sei por que non veñen polo Concello, cando saben que realmente hai esta posibilidade de que se lles faiga unha expropiación forzosa, por algo que creo que o Concello ten que poñer como exposición pública, como tal, porque o procedimento así o indica, non os precios que acabas de nomear ti, que non os vou repetir, sigo dicindo, é que me parece tan abismal que realmente non nos enteren. Bueno, nos vamos votar a favor, témoslo bastante claro, vamos seguir o procedimento para diante, porque parece mentira que vivamos nun pueblo de 600 habitantes e cada vez van ser menos, porque podemos facer unha concentración, como te indicaxe ao principio das parcelas, facer concentracións parcelarias, pero vendo visto que tres cachillos de 1.600 metros cadrados, 97 metros cadrados, 76 metros cadrados aproximadamente dixeche, xa teñamos este problema, pois imaginados facer unha concentración parcelaria que podamos falar de 200, 300 hectáreas, que pode ser pequena. Podíamos estar aquí toda a vida e ter outras dúas vidas ou 7 como os gatos e estar igual. Entonces, nada, non quero continuar co tema, nosotros vamos votar a favor, consideramos que ata agora o procedimento fíxose correcto. Eu indico que esa familia ten o dereito da hora de alegación se realmente se inicia a expropiación, porque se indicou, volvemos a repetir por enésima vez o procedimento, e alegará que non foi informada e terá as súas bases. Entón, se o alega non foi informada, supoño que haberá que paralizalo. Votaremos 2 anos para facer unha depuradora que igual o que fan é cerrar os 2 locales que hai ali, mas, bueno, as augas de Galicia igual tomará xa dunha vez, por fin, as accións pertinentes que vexa por estar depurando directamente ao río. E nada máis. Ben, que o Partido Popular cambie de sentido de opinión, bueno, os expedientes están a disposición de todo o mundo,
na alcaldía, na secretaría, na secretaría. Que o Partido Popular vote en contra desta proposta, ben, se iso implica ou que pretenden é desgastar o alcalde, o equipo de goberno, ben, aquí os que se van a beneficiar desta depuradora son os veciños do núcleo urbano do Viveiró e dos núcleos axacentes se en algún momento as augas residuais se conectan con esa depuradora. Pero, o dito, bueno, a proposta é esta, e, como di Mario, tomo súas palabras, é dicir, hai dous locales de hostelería que en calquer momento os poden pechar porque non hai unha depuradora para depurar as augas que saen desos locais. Entón, nada, imos a votar. Votos a favor de aprobar a proposta. 4 votos a favor. Votos en contra. 3 votos en contra. Hai un Non, agora non. Hai un terceiro punto que é aprobación se procede en modificación orzamentaria mediante crédito extraordinario, que temos que deixar sobre a mesa. Esta é a modificación orzamentaria que levamos á Comisión Informativa para a traída de augas o Piocorto e o Porto. Este sábado publicouse unha directriz e na cal xa non nos permiten tirar de superávit para facer fronte a estas obras. Entón, temos que buscar orzamento e este punto temos que deixar aparcado hasta unha mellor ocasión. Punto 4. Aprobación se procede de bases para axudas para frear a perda de poboación no Concello de Muras. Ben, o mellor o título enganoso realmente debería ser bases de axudas para o fomento da natalidade. Ao longo do pasado mandato, cando chegamos aquí, había establecida unha serie de axudas. Unha serie de axudas non, é dicir, neno ou nena que nacía no Concello, o Concello, en base a un acordo que se tomara no pleno, pero, sin ninguna argumentación xurídica, legal, ningún sustento, se daban unhas axudas por nacemento de neno ou nena no Concello. Entón, este equipo de goberno, este alcalde, entendemos que hai que darlle forma e que isto se faga coa maior transparencia e publicidade posible. Entón, o punto número 4 sería eso, unhas bases que se farán públicas para o fomento da natalidade. O obxecto das presentes bases é regular e proceder a convocatoria para o ano 2020 e 2021, tamén con un recorrido para atrás de 3 anos en réxime de concurrencia non competitiva de conformidade co establecido no artigo 19.2 da Lei 9/2007 de 13 de xuño de subvencións de Galicia. E con ditas axudas preténdese fomentar e fixar poboación no ámbito territorial de Muras e, ao mesmo tempo, contribuir a alixeirar a carga económica que supón a chegada dun novo membro á familia por calquera dos procedementos legais establecidos na legislación vixente. A cuantía da axuda, natureza e cuantía da axuda. Esta axuda, será compatible con calquera outra establecida polas administracións públicas. Consistirá nunha cesta por importe equivalente a 300 euros, composta por cueiros, leites, alimentos infantís, produtos de aseo persoal, é dicir, será unha axuda que vai orientada directamente ao neno ou nena que naza. Será entregada polo Concello de Muras por nacemento ou adopción de fillo ou filla e que se otorgará en cumprimento dos requisitos establecidos nesta convocatoria. No caso de necesidades específicas dos nenos e das nenas, os produtos poderán ser exentos de sustitución por outros previa solicitude ao Concello. Non poderá percibirse máis dunha axuda por nacemento ou adopción e no caso de partos múltiples terase dereito a percibir o 100% adicional por cada fillo ou filla. No caso de adopción de máis dun ou dunha menor terase en conta a mesma porcentaxe de incremento.
Requisitos: que a persoa proxenitora, adoptante ou engarda que solicita a axuda estea empadronada no Concello de Muras como mínimo 6 meses antes da data de solicitude. Nos casos de familias monoparentais, separación ou divorcio, a persoa solicitante será a que conviva co fillo ou filla. As crianzas terán que se empadronar no municipio. Do mesmo xeito, as persoas solicitantes deberán comprometerse a seguir empadroadas tanto elas como os seus fillos ou fillas por un período de 2 anos, non ser debedora da Facenda Municipal nin das obrigas tributarias estatais e autonómicas e da Seguridade Social e non estar incurso en ningún dos supostos de prohibición para a percepción de subvencións. Bueno, hai unha serie de requisitos e un resumen polo miúdo do que son estas axudas é o que acabo de comentar. Evidentemente, esta axuda ou estas bases non veñen solucionar o problema que temos de baixa natalidade no Concello, pero sí que eu creo que complementan outro tipo de axudas, como son as axudas da luz, as axudas de estudiantes, as axudas que damos ás distintas asociacións, vexas o caso da AMPA, que son alrededor de 9.000 euros, e que nos poñen o Concello de Muras no grupo de cabeza, eu creo, polo que me trasladan outros mandatarios de outros concellos. Ben, Eugenio, non sei se queres comentar algo. Nós estamos a favor desta axuda, pero xa dixen outro día tamén na Comisión Informativa que o Partido Popular do anterior mandato presentou en febreiro ou xaneiro de 2016 unha moción onde se pedían 1.000 euros para cada familia que tuvera un neno que nacera e que estuvera empadronado aquí. Entón, a nós parece ben a axuda, parece ben o reparto, pero debería ser un importe un pouco máis alto. 1.000 euros, gastalo, como dices vos, en pañais ou en comida ou no que lle fixera falta ao neno. Porque, a ver, Muras, por desgracia, nacen moi poucos nenos e como moito, imagínate, que naceran 2, os 2.000 euros a un concello como este non lle repercute tanto. Entón, nós pedimos unha cantidad máis alta de axuda. Mario. Bueno, creo que na Comisión Informativa xa o falamos outro día. Nós non é a maneira que nos gusta, máis ou menos, ou que tiñamos prevista, que seña, bueno, nese mesmo pleno, cando nos aprobamos esa axuda de 1.000 euros, sería por algo, sería porque nosotros non votamos a favor. Realmente non houve ese voto, porque, seguimoslo dicindo despois de anos, nos cambiou a maneira de pensar. Sin embargo, normalmente, agora temos a mala praxis, temos que solucionar unha mala praxis dun anterior grupo de goberno, dun anterior goberno ou de anteriores gobernos, porque senón non habería que levar a día de hoxe unhas bases novas para poder dar, neste caso, 300 euros por cada nacemento. Nos votaremos a favor, é dicir, estuvémoslo pensando para absternos ou votar a favor. Consideramos que vamos votar a favor, pero cunha condición que consideramos, bueno, aportando outras líneas de axudas que levamos dende que estamos no grupo de goberno cos compañeiros, importantes para ver que temos que ser un concello máis ambicioso, é dicir, temos as posibilidades de outro tipo de axudas, como, por exemplo, axudas a casas abandonadas, os concellos que están empezando agora. Volvo a referirme ao que refireuse a compañeira no outro pleno e poñamos encima da mesa como é a posible reorganización de terreos para poder facer concentracións parcelarias e ser moito máis rendibles nun sector como o agrario, que aquí é moi importante. E con isto poderíamos explayar, bueno, para votar aquí media hora tranquilamente. Entonces, considero que sí, vamos votar a favor porque hai que solucionar o que realmente non nos viña solucionado, non queda máis remedio, porque senón, ao final, os que estamos cometendo genocidio, entre comillas, escoitamos a palabra, somos nós, e iso ten que ser o mínimo posible. E nada, esa condición de que señamos máis ambiciosos, e a partir de agora, o título tal como o pon, esa perda que é complicada, que é algo que é un movimento que non depende de Muras, que é un movimento global, estamos lo vendo, que poidamos ter posibilidades de asentar. Últimamente vemos que co conto do COVID
a xente animouse a vir para o rural, pero seguimos dicindo, unha vez que ven as casas está moi ben, pero como nos vayan preparando agora, cando empeza o primer inverno, eu penso que algún cae de gusto, e non hai máis. Gracias. Sí. Vale, bueno, eu creo que estar na oposición é difícil, pero eu creo que hai que ser constructivos. E está ben a proposta esta que vos traíades no seu momento. Eu creo que xa naquel pleno se falara moito desta cuestión, pero tamén o certo é que o Concello de Muras neste intre temos máis servizos e estamos, entre eles o PAI, que hai que financialo, e o ten que financiar o Concello. Isto antes non existía, con menos cartos dos que tiñamos antes. A axuda da luz, eu creo que non sei se é un servizo, pero é unha axuda importante, que é unha axuda transversal, a axuda da AMPA, os campamentos, as becas de estudiantes, e todo isto financia o Concello de Muras. Claro, o que decía, estar na oposición podemos decir hasta que podemos dar 2.000 euros por nacemento. Bien, pero a Xunta, que goberna o Partido Popular, ano tras ano está recortando as transferencias de diñeiro que fai aos concellos, sobre todo aos concellos rurais. Se fala que a pasada legislatura na Xunta de Galicia era a legislatura do rural non sei de que rural, vamos. No Concello de Muras temos contada a inversión que fixo a Xunta de Galiza. Todo o que se fixo no Concello se fixo con cartos do Concello, que lle correspondían ao Concello, e que eran cartos do Concello, fosen subvencións ou non, eran cartos do Concello de Muras, e que nos entendemos, bueno, que o que buscamos é manter servicios, poñer en marcha novos servicios. E claro, entonces, bueno, isto é un canto, un brindis ao sol, non? Falar de axudas de 1.000 euros por neno nacido, pero, bueno, se non temos unha guardería onde levalos, pois non tería sentido. Entón, bueno, o dito, temos que ser constructivos e facer aportacións que sirvan para construir, non? E para darlle un futuro e unha viabilidade ao Concello. Bueno, dito isto, só queda aprobar, bueno, aprobar ou non, esta ordenanza de axudas para o fomento da natalidade. Votos a favor de aprobar estas axudas? 4 votos a favor, 7. Ben, o seguinte punto é o punto número 5, bases para conceder composteiros. Ben, o Concello de Muras, desde a área de Mario, solicitouse a Sogama, existiu a posibilidade de solicitar uns composteiros individuais, 25 composteiros individuais de 400 litros, e nos foronlle concedidos ao Concello. Entón, entendemos como non este número de composteiros non chegarían para todas as familias que temos no Concello, que temos que aprobar unhas bases, pois para que as persoas que esteñan interesadas reúnan os requisitos, podan acceder a eles. E entón, isto é o que traemos a pleno, as bases para o reparto de 25 composteiros individuais de 400 litros do programa de compostaxe doméstica de Sogama. Ben, os requisitos das persoas solicitantes: ser maior de 18 anos, estar empadroado no Concello de Muras, dispoñer dunha vivenda con terreo dedicado a hortas ou cultivos ou de finca dedicadas a hortas ou cultivos no Concello de Muras, non ter débedas con ningunha administración pública e aceptar as medidas de seguimento e control establecidas nestas bases. Abrirase un plazo de solicitude de composteiros e os composteiros repartiránse segundo o seguinte orde de preferencia. Orde de recepción da solicitude: persoas que vivan nunha vivenda con terreos dedicados
a hortas ou cultivos, persoas que dispoñan de terreos dedicados a hortas ou cultivos e acreditación da necesidade de composteiro. No caso de que o número total de solicitudes incluídas no punto número 1 sexa inferior a 25, procederás a realizar o reparto por rigoroso orden da recepción de solicitudes seguindo os criterios anteriores. Ben, o plazo ábrese por 10 días hábiles e, bueno, temos que aprobalo en pleno e hai que publicalo no BOP. Sí, e hai que publicalas no Boletín Oficial da Provincia durante 15 días hábiles. Eugenio, non sei se tes algo a comentar. Mario. Perdón. Bueno, sí, a ver, todo o que dixache correcto, realmente as bases son bastante sinxelas. O básico é que a xente tampouco sabe utilizar, primeiro darás unhas charlas por parte de Sogama para que podamos saber en que consisten e a xente tamén poida ver ou acceder a eles en función da necesidade cumplindo eses requisitos. Despois falábamoslo por aquí que o podíamos ver un pouquiño pequeno, que non fora algo acorde ao que vemos de público obxectivo que temos no Concello, pero bueno, hai xente que xa se interesou por eles, entón vamos a valorar a ver hasta que punto podemos cubrir as necesidades. Oxalá se cubriran todos. Comentara outro día Eugenia que había uns contenedores máis raros para orgánicos, que tamén nos estuvemos despois falando e verificando, e se nos correcto se podemos acceder a eles para o que son as zonas urbanas, que realmente penso que é a súa finalidade como tal, para que a xente poida retirar os orgánicos das casas. E despois aí iso básase sempre no que vemos que vai este mundo, é dicir, no que é ser eficiencia e reciclaxe útil e sostible, é dicir, todas as palabras maravillosas que nos levan dito desde fai, conservar o medio ambiente. Entón queremos ser bastante dados para adiante nese sentido, estar á cabeceira. Para iso tamén estamos continuando legalizando o que é o punto de limpo de Irixoa, seguimos con unha base xa metida na Xunta directamente que consideramos que cando queiran poden falar con nós, que seguimos dicindo que estamos aquí abertos, non lle cerramos nunca a porta. Outra cousa é que realmente non coincidamos no día. E a segunda parte, tamén tuvemos ainda fai pouco unhas bases que, bueno, aí podo admitir parte da culpa, no sentido de que foron obviadas, que foron tamén para reciclaxe, pero, bueno, van salir outras, bueno, unhas bases, perdoade, unhas axudas. Van salir outras axudas en breves, que estaremos á mesma, tamén para reciclaxe, como tal, para intentar, o que falamos os compañeros todos do grupo do goberno, intentar levar a todas as parroquias, que a dispersión que temos no Concello de Muras, intentar levar as parroquias ao reciclaxe, non que teñan que vir aquí, para forrar todos eses desplazamentos. Consideramos que podemos ser factibles, pero, bueno, aí a única pulla que vamos meter é que realmente a pérdida, admito a miña parte de culpa, pero parte de culpa tamén a teño que votar porque foron abertas, gracias ao coronavirus, axudas que cerraron exactamente 24 horas, en eso. Penso que 24 horas xa non sabían nin quen as abrira. Había competencias da Xunta que a Deputación se enterou e tuvemos que pasar nosotros, non foron estas. E unha vez que ya pasamos nosotros, despois nosotros non demos chegados a cerrar trámites. Pero, bueno, o dito se aprende, realmente creemos que no futuro, se podemos volver a optar a elas, que creo que non vamos cambiar, vamos optar, e esas son as líneas a seguir. Era por dar un pouquinho de explicación de como está o das basuras. Bueno, é verdad, perdón. Sí. Van a sacar as bases para un novo servicio de basuras que será, supoño que despois do DOSAF, algo que temos prioritario porque o temos negociado, que é algo que tamén creo que ten que ser un boom ou un cambio no noso Concello, é dicir, para facer o que falábamos, co punto limpo, algo integral que teñan todos os concellos preguntar por él, ou polo menos non veñen preguntar, que realmente a nosotros nos dé orgullo de poder reciclar e ser eficientes. Nada máis. Ben, votos a favor de aprobar as bases para conceder composteiros? Todos votos a favor. O seguinte punto, aprobación se procede da modificación da ordenanza municipal de protección e conservación
e conservación dos camiños e vías públicas municipais coas operacións de saca de madeira no Concello de Muras. Ben, no pasado mandato, no Concello de Muras, o equipo de goberno trouxo ou entendía que as sacas de madeira que se estaban realizando no Concello, se facían, digamos, sin ningún control, desfacendo os camiños, pistas, todas as vías municipais quedaban en un estado lamentable e o Concello non tiña ninguna maneira de regular isto. Entón, como decía, no pasado mandato aprobouse unha ordenanza de saca de madeira por vías municipais e, como vamos aprendendo tamén sobre a marcha, detectamos, había un apartado no cal se establecía a fianza que teñen que depositar os maderistas ou as empresas de saca que fan sacas de madeira no Concello, eran 3.000 euros, ou ben o seguro de responsabilidade civil. Había empresas que presentaban o seguro de responsabilidade civil e logo, aínda que nas vías ou nos camiños deixaban destrozos, era complicado proceder ou obrigar a esa empresa a arranxar esa vía ou ese camiño. Entonces, decidimos modificar esta cuestión e a partir da aprobación desta modificación só valerá facer depósito de fianza, é dicir, facer un depósito dunha fianza se o vehículo excede, non supera as 16 toneladas, fíxase unha fianza de 1.500 euros, e se algún vehículo supera estas 16 toneladas, a fianza ascende a 3.000 euros. Entón, donde aparecía na ordenanza ou ben que se podía facer depósito de diñeiro ou seguro de responsabilidade civil, suprimir o seguro de responsabilidade civil. E esta é a modificación desta ordenanza. Eugenia? Mario? Ben, votos a favor de aprobar esta modificación? Todos votos a favor. O seguinte punto é ratificación. Se procede da resolución de alcaldía da 127 do 2020, de data 21 de 4 de 2020, sobre a modificación orzamentaria por transferencia de crédito entre partidas de distinta área de gasto. Ben, esta decisión foi tomada durante a pandemia do COVID e había que facer fronte a unhas necesidades. Unha delas era o aumento do número de solicitantes da axuda da luz, o aumento do importe de kilovatio por consumo de enerxía eléctrica, fan que sexa necesario aumentar o crédito da partida destinada a subvencionar o consumo de enerxía eléctrica por parte dos veciños da luz. E, por outro, de novo, unha serie de tormentas que aconteceron a principios do ano 2020 fixeron que fose necesario arranxar un número moi elevado de farolas, quedando a día de hoxe escasos cartos para facer fronte ao resto de reparacións que tense que facer no que queda do ano. Entón, retiráronse 27.200 euros da partida de Administración Xeral de Vivenda, retribucións básicas, e pasouse 18.000 euros a alumeado público, traballos realizados por empresas externas de arranxo de farolas, e 9.200 euros para a partida de alumeado, de axuda do programa municipal de axuda para o pago da factura da luz. Visto o Real Decreto 43/2020 de 14 de marzo, polo que se declaraba o estado de alarma para a xestión da situación de crise sanitaria polo COVID-19 e as súas prórrogas posteriores, visto que nestes momentos non era segura a celebración de sesións dos órganos colexiados e tal como recomendaba a Secretaría Interventora, máis oportuna a aprobación deste expediente mediante resolución de alcaldía, procedendo posteriormente a súa ratificación polo Pleno do Concello. E isto é o que traio hoxe a Pleno, aprobar o expediente de modificación de créditos mediante a modalidade de transferencia de créditos entre partidas pertencentes a distintos grupos de función de acordo co detalle anteriormente indicado. E segundo, elevar a presente resolución ao Pleno da Corporación na seguinte sesión que se celebre para a súa ratificación. Eugenio, non sei se tes algo a comentar. Mario.
Xa falamos varias veces do arranxo, pero, a ver, aí temos, penso, bastante claro por parte do que é o grupo de goberno que seguimos tendo problemas puntuales co que son as farolas, que para mí foi un dos millores, un dos bons acertos que tivemos de cara ao que é o aforro enerxético e a eficiencia. Volvemos a falar desa mesma palabra, de eficiencia enerxética, neste caso, bueno, de eficiencia como tal. Pero sigo dicindo, penso que estámoslo vendo día a día ou cada 2, 3 días, que sempre chama alguén que lle funciona mal o reloj solar da farola, que lle funciona. Aí, e con isto remato, que é o que poña a frase, acabamos poñendo candados nos cuadros, moitos, non? En cuadros nos candados, e que agora hasta hai electricistas, non só hai políticos, hai electricistas tamén. Entón, eu aquí gustame valoralo, polo menos así, polo menos queda escrito, se pode ser, queda escrito, que a ver se realmente deixamos de ser electricistas, e cando haxa un problema, despois, en vez de queixarnos ao Concello, vimos, preguntamos, e se fai, porque daquela nosotros podemos, neste momento, 18.000 euros de arranxo das farolas, case se los hai que comer con patatas, porque tú incumples motivos de sanción como abrir cuadros eléctricos que non son das túas competencias, que non é máis, que é tan simple como iso. Eu non sei, además teñen unha chave especial que se é máis bonita, eu non sei se é co destornillador sigues abrindo como se abrían as portas antes dos coches, xa che digo, parece algo increíble. Pero bueno, gustaríame aclarar iso, porque senón parece que agora aquí 18.000 euros, non sabes, ven unha tormenta e arranxamos e nos quedamos tan panchos. Non, non é quedar tan panchos, é dar un servicio, pero é dar un servicio que realmente cumplimenta a todo o Concello, pero cada certo tempo hai puntualmente fallos en zonas que non sabemos por qué, pero o cableado é o mismo. Bueno, o proxecto foi feito de igual maneira, non sei se é que a farola distingue entre estacións, distingue entre oscuridades, non sei. Pareceme algo raro, entón, claro, poñelo encima da mesa tamén porque me parecería importante que se sepa. Vedes? Falando de luz. Non que mellor dito. Que quede en vídeo. Gracias. Ben, imos a votar a ratificación esta. Votos a favor de aprobar a modificación orzamentaria? Todos votos a favor. Ben, o seguinte punto, punto número 8, a ratificación se procede da resolución de alcaldía 2020 a 181 de 2020 de data 4 de 6 de participación no Plan Único da Diputación de Lugo 2020. Ben, esta é a ratificación da proposta de solicitud de subvención á Diputación de Lugo do Plan Único, Plan Provincial Único de Cooperación cos Concellos 2020, que falamos na xunta de portavoces. Ben, visto o expediente 7820 correspondente ao Plan Único de Cooperación cos Concellos 2020 das 20ª Deputación Provincial de Lugo, onde se inclúen as bases do mesmo e os distintos proxectos e propostas de actuación a incluir, vista a situación actual derivada do COVID-19, vista que as referidas sesións non eran posibles, resolvo participar no Plan Provincial Único de Cooperación dos Concellos 2020 da Deputación de Lugo, do que as bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega asignada a este Concello os seguintes obxectos. Ben, a estructura é basicamente a do ano pasado, a excepción das partidas que había para eventos, que é un tema que está enriba da mesa este ano e que veremos como vai evoluindo a situación do COVID-19, cos brotes que se están vendo estes días na Mariña, para facer os eventos que tiñamos programados ou non. Ben, pois como decía, resolvo participar no Plan Único da Diputación con obras e suministracións. Hai unha partida de destinado a obras e suministros 237.600 euros, no cal se incluyen os accesos, arranxo do acceso á Serra, camiño en Penagrande, arranxo dos accesos ao Curro, camiño na Susana, acceso en Ferreiros, curral na Cabeceira, acceso e curral en Bustelo, o camiño da Paleira a Bedille, un camiño no Couce e un camiño nas Bouzas. Neste orzamento inclúense os gastos de redacción do proxecto, coordinación de seguridade e saúde e dirección de obra. Así mesmo,
nesta partida, as actuacións en vías son 194.244,12 euros. Neste mismo punto inclúese a supresión de barreiras arquitectónicas e mellora da eficiencia enerxética da casa consistorial. Ben, hai un proxecto de 38.613,40 euros e logo temos unha pequena partida de adquisición de pedra que son 4.700 euros, 4.743 euros. Volvendo atrás, na supresión de barreiras arquitectónicas e mellora da eficiencia enerxética da casa consistorial, cando este equipo de goberno chegou a este Concello, a accesibilidade ao Concello non existía e contactamos coa Xunta de Galicia para ver se eles podían financiar a obra de mellora da accesibilidade. Temos un Concello cunha poboación moi envellecida e entendemos que a accesibilidade ao Concello é fundamental. É un edificio público, hoxe eu creo que é de obrigado cumplimento e eu creo que existe normativa respecto a isto, no cal todo o mundo ten que ter acceso ao Concello. Entón, o ano pasado meteuse ao plan único a instalación dun ascensor, que está rematada a obra de fai unha semana ou 2 semanas, e, hai que facer unha rampa de acceso ao Concello dende a rúa aquí é onde estamos. E isto é o que aparece recollido aquí. Supresión de barreiras arquitectónicas sería para facer este acceso e mellora de eficiencia enerxética da casa consistorial. No pasado mandato cambiáronse no Concello casi todas as fiestras e todas as portas, pero sí que quedaron algunhas fiestras, porque non chegaba o orzamento, sin cambiar. Por exemplo, neste salón de plenos, as fiestras están sin cambiar. Entón, sería eso o que iría o plan único. Logo, temos para o programa do SAF de Servicio de Axuda no Fogar 35.665,6 euros e para DEPU Emprego 27.788,80 euros. E isto é o que se lle propuxo á Deputación como plan único do ano 2020. Non sei, Eugenio, se tes algo a comentar. Mario? Penso que se foi falado xa entre os tres, e estaba Eugenio entre os portavoces. Que pena que non, que foi a aprobación da modificación orzamentaria do que eran o superávit. Que pena que non tuveramos agora, que igual en obras o poderíamos meter, ou en eficiencia, que poderamos meter eso, porque o vexo con bastante... Home, todo o vexo prioritario, pero creo que a auga pública en calquer lugar do Concello é esencial, é un dereito. Nada máis. Ben, votos a favor de aprobar esta resolución de alcaldía? Votos todos a favor. O seguinte punto é dar conta da liquidación de orzamento do ano 2019, que se presentou e está a disposición, si queren consultalo, non sei se consultaron en secretaría. O seguinte punto, mocións de urxencia. Ben, hai dúas mocións, unha delas que trae o BNG, témola consensuada o equipo de goberno, e é respecto de Alcoa. Ben, todos sabedes que Alcoa... Perdón. Certo. Vamos a votar a urxencia da moción. Votos a favor de debatir a moción? Todos votos a favor. Ben, como decía, todos sabemos que Alcoa está pasando por unha situación complicada e, polo que nos trasladan as informacións que nos chegan, son ou deparan ou vexo un futuro negro, non, se non se toman medidas ao respecto. Entón, a moción que traemos aquí ao pleno sería, xa que toda a comarca da Mariña está a mobilizarse para evitar o posible peche da planta de aluminio, suporá a perda de 800 postos de traballo entre empregos directos e das empresas auxiliares. Debe lembrarse que Alcoa ten máis de 1.000 traballadores nas dúas plantas, Alumina e Aluminio, e as empresas auxiliares máis de 700. A empresa anunciou o inicio do proceso de consultas para o ERE da
da planta de San Cibrao o 25 de xuño, que suporá o despedimento de máis de 500 persoas sen agardar ningunha negociación que permita o mantemento da factoría. Alcoa xa comezou en marzo unha parada das cubas en electrolise que, aínda que naquel momento se anunciou como temporal, parecía preludiar xa o camiño cara a un posible peche. A día de hoxe xa están inactivas entre 18 e 21 cubas. Esta medida xa tivo consecuencias directas nas empresas auxiliares con 43 traballadores en ERTE. O principal problema que ameaza a visibilidade da empresa son os altos custos da enerxía eléctrica, que resulta imprescindible para a produción na planta de aluminio. A solución ao alto custo da enerxía tanto para Alcoa como para o resto das empresas consideradas grandes consumidoras de enerxía no noso país pasa pola posta en marcha dunha tarifa eléctrica galega, como sempre defendeu o BNG e nestos momentos defende o equipo de goberno. En Galicia, somos exportadores de enerxía, soportamos os custos ambientais desa produción, polo que sería de xustiza que en compensación o territorio galego puidese regular o seu propio marco enerxético e que o custe fose menor para as súas industrias e consumidores en xeral. Ademais, outras medidas que poderían paliar a situación, como a reforma do Estatuto do Consumidor Electrointensivo, comprometidas polo Goberno Central e que aínda non están vixentes, posibilitarían a adquisición de enerxía a baixo custo, tema respecto ao cal a propia empresa lamentou públicamente que desde o Goberno non se deu ningunha sinal de cambio. O Goberno deberá pôr en marcha medidas que supoñan un abaratamento do custo da enerxía para permitir a viabilidade económica e productiva desta empresa e do conxunto da industria electrointensiva. En todo caso, ante o anuncio do peche da planta de aluminio e para evitar a catástrofe económica e social que tería en toda a comarca, o Goberno español deberá apostar pola nacionalización da factoría, que xa no seu día foi pública e que nunca debeu ser privatizada, asegurando así os postos de traballo e o futuro económico do principal motor económico na Mariña. Nin o marco normativo galego, nin o do Estado, nin o da Unión Europea impiden a nacionalización de Alcoa. Por tanto, esta solución só necesita da vontade política das administracións públicas, solución que permitiría preservar o emprego e salvar unha comarca enteira. Lembremos que o Alcoa supón o 30% do PIB da provincia de Lugo. Por todas estas razóns, a demanda ao pleno da Corporación Municipal é a seguinte: instar a Xunta de Galiza a demandar do Goberno do Estado a intervención de Alcoa para retornala ao ámbito público, nacionalizando a planta para así manter os postos de traballo que dependen da mesma e o futuro económico e social de toda a comarca da Mariña, a posibilitar unha tarifa eléctrica galega que resarza a Galiza dos custos de produción que permita ás familias beneficiarse da riqueza enerxética do noso país e ao mesmo tempo favoreza a viabilidade da industria asentada no seu territorio. E, por último, por en funcionamento o Estatuto do Consumidor Electrointensivo que permita que factorías como Alcoa San Cibrao poidan manter a súa actividade productiva sen perdas económicas e así garantir o futuro da factoría e dos postos de traballo da mesma. Eu ainda acabo de ler agora, porque sí que estamos escoitando comentarios sobre o tema, comentarios en sentido negativo, sobre todo dende a dereita, que din que nada de nacionalizar, nada de volver ao público unha empresa que xa foi pública no seu momento. En Alemania a señora Merkel nacionaliza Lufthansa. En Portugal, a aerolínea TAP, acabo de ler unha noticia fai pouco, o goberno está pensando en nacionalizala e entón eu entendo que aquí debemos facer o mesmo para poder salvar Alcoa e todo o que supón para a Mariña. Entendamos e pensemos que o aluminio é un elemento fundamental nas nosas vidas, non? Non sei se queres comentar algo, Eugenia. Mario? Sí. Primeiro esta. Sí. Queres dicir algo? Sí, Mario. Despois debe haber outra moción. Ben, aquí o Partido Popular tamén trae outra moción do grupo. Ben, que temos que votar a urxencia de debatir, non?
Temos que votar antes. Ben, no, hai que votar a primeiro unha e despois son dúas mocións distintas. Sí, bueno, non sei se o Partido Popular tamén traía aquí unha moción que teríamos, non sei se queres comentar, Eugenia. Sí, claro. O Grupo Popular presentou unha moción en apoio á competitividade e futuro dos empregos de Alcoa. Desafortunadamente, cumpriu os seus peores pronósticos e neste momento a factoría de Alcoa en San Cibrao enfróntase á ameaza real de poñer fin á produción de aluminio primario, unha materia básica e esencial para a nosa economía, especialmente para sectores moi importantes como a construción, a automoción ou as TIC, para citar algúns exemplos. Con todo, a peor das noticias é que esta decisión anunciada pola multinacional pode supoñer a perda de 700 empregos entre directos e indirectos, afectando a todas as familias que viven desta industria, especialmente na Mariña Lucense. Esta situación prodúcese porque non dispoñemos dun prezo eléctrico competitivo co resto dos Estados europeos. O Goberno de España, que ten a competencia sobre a lei do sector eléctrico, leva 19 meses sin atender ao que lle decimos desde Galicia, a aprobación inmediata dun estatuto para os consumidores electrointensivos que teña en conta as alegacións feitas pola Xunta, en consenso coa industria e os traballadores afectados, unhas alegacións que comparten os gobernos de Asturias e Cantabria. Por tanto, non hai máis tempo que perder e o Goberno Central debe asumir como máxima prioridade a aprobación urxente dos mecanismos que permitan contar co prezo eléctrico competitivo e estable para a factoría de Alcoa en Cibrao e o conxunto da industria electrointensiva galega para que poida operar en igualdade de condicións co resto de Europa. Por todo, o anteriormente exposto, o Grupo Municipal Popular presenta a seguinte moción para a aprobación polo Pleno da Corporación dos seguintes acordos. Manifestar o apoio da institución aos traballadores e traballadoras afectados directa e indirectamente polo anuncio de peche da produción de aluminio de Alcoa San Cibrao. Solicitar ao Goberno de España que sexa contundente á hora de defender a continuidade da produción de aluminio primario en España e busca unha solución inmediata para que non paren as cubas, así como para que ningunha persoa traballadora perda o seu emprego e incluya as seguintes medidas. Aprobar de maneira inmediata o Estatuto de Consumidores Electrointensivos, coas alegacións presentadas ao borrador polos traballadores, os gobernos de Asturias, Cantabria e Galicia e pola propia industria electrointensiva. Convocar urxentemente a poxa de interrompibilidade para o segundo semestre de 2020, polo menos co mesmo importe que o pasado ano, con bloques de megavatios para as empresas hiperelectrointensivas. Autorizar ao máximo importe permitido pola Unión Europea para compensar os custos indirectos das emisións de CO2. Elaborar un plan específico para o sector co obxectivo de optar aos fondos que ten previsto repartir a Unión Europea para impulsar unha recuperación sostible, equitativa, inclusiva e xusta a través dunha resposta eficaz a favor dunha Europa ecolóxica, digital e resiliente. Solicitar da Xunta de Galicia que manteña a súa lealtade institucional e a súa oferta de colaboración co Goberno na posta en marcha destas medidas como ten feito de maneira permanente dende que saltaron as primeiras alarmas en outubro de 2018. Bueno, isto sería a moción que presentamos nós, pero tamén decir que si pecha Alcoa sería moi mala noticia ou moi mala nova para todos, tanto a Mariña como tamén para Muras, que temos moita xente que traballa tanto en alumina como en aluminio. E tamén dicir que moitos comercios, incluso supoño os gandeiros, veríamonos afectados porque moita xente tería que irse desta zona e non os comercios moitos terían que cerrar e sería, creo que unha morte desta zona, unha morte económica e industrial, e nada máis. Mario. Bueno, contesta as dúas. Se veía venir, dixo outro. Se veía venir. Vou ler algo que me gusta. Proposta de Goberno, Concello de Muras, proposta de Goberno para a reclamación urxente de medidas que garantan o futuro e mantemento do emprego na factoría de Alcoa e San Cibrao e na central térmica das Pontes. Data 30 de outubro de 2019. Aprobada. Penso que fomos os 4, cando foi aquí.
Non vou ler inteiro o documento porque é unha folla de peco, pero máis ou menos, se queredes, mira, presentamos esta moción para solicitar as administracións de competencia na materia, é dicir, Ministerio de Industria, que ten enerxía, e despois o que é a Consellería de Economía e de Industria, que ten en Industria, que é da Xunta de Galicia, solicitous alternativas que garantan o futuro da factoría da Alcoa e da central térmica das Pontes. Porque, bueno, a Alcoa é que está facendo ahora máis ruído, pero creo que as Pontes non podemos obviar porque sigue estando na mesma situación. E ainda o outro día se puxeron os camioneros ali todos en frente da base para que non levaran material suficiente para non poder volver a arrancar parte do ciclo interno. Se veía venir porque, a ver, se aprobamos xa isto nós en outubro, realmente, penso que con 7 votos a favor, non sei como foi ao final a aprobación, son abstencións ou votos en contra, e considero que, bueno, estamos a junio, cunha situación que xa roza o catástrofe, é dicir, que medio mes que nos vamos para o garete. A todo lle voto que sí. Nós a todo lle vamos votar que sí aos dous. Pero, ao mesmo tempo, paso a ler outro artigo, que me interesa bastante, que foi do Progreso do 24/6 de 2020, dun compañeiro meu, que considero que con este artigo xa dixen que amén, Jorge Valdíez, alcalde de Alfoz, que realmente foi traballador de Alcoa durante, non sei, moitos anos, pero xubilouse, penso que fai 2 anos, que danlle aí unhas horas, según comenté no artigo, que culpa a factoría, é dicir, que iso é unha cousa que temos como responsable a multinacional, pero que suxire, e vou ler só este párrafo que me interesa bastante, dotar de servicios á zona. A área sanitaria da Mariña desapareceu. Son postos de traballo que se deslocalizan. Hai que desplazarse para estudiar algúns ciclos formativos e para a universidade hai que crear algún campus na costa. A chegar á administración ao cidadán. Fóronse desmantelando servizos, sobre todo no hospital, que gañou espazo, pero non servizos. Centralízanse en Lugo e en Santiago. Con isto resumo, tampouco non me quero alongar moito máis, que sí, vamos a aprobar todos, pero mañán empeza un paro indefinido. Penso que calquera consistorio, penso que Viveiro, Vicedo e eso, automáticamente van cerrar, é dicir, van paralizar a partir de hoxe ás 10 da noite, non? Lín e hoxe na prensa. Cerran as portas. Se cerran as portas, non sei, siguen internamente, porque non lles dan o dereito de parar, como tal, porque ao final, eu non sou traballador de Alcoa e algún servicio esencial, como unha baixa, algo de eso, temos que seguir dotando con servicios mínimos, pero, home, eu propoño tranquilamente poñer un autobús e vamos mañá a Santiago. Poñémolo desde Muras. Pero eu penso que xa o fixemos co Lobo, xa o fixemos con 40 cousas, e co Lobo algo que nos afecta directamente a todos e todas as murenses, e se riron de nosotros. Entón, que facemos? Vamos detrás con mascarillas máis grandes, cerrando o paso e queimando o neumático. Eu vou nos apoiar en todo o que pode daqui a mañán, é dicir, oxalá se solucione, porque ten razón, realmente acabas a Mariña, temos un porcentaxe de empregados directamente ou indirectamente, non sei se hai algún subcontrato dentro da Alcoa, penso que algún tamén hai, nas Pontes máis do mesmo, hai algún que supoño que depende de subcontratas das Pontes, non sei se algún directamente, pero é que desmantélase o naval, desmantélase, claro, que se privatiza todo, despois quen ten poder de decisión? As empresas, non nosotros, e non hai máis. Este para poñer un pouquinho en praxis o que é a nosa idea, por iso xa non trouxemos máis mocións, porque consideramos que a moción que se trouxe hoxe pola mañán a través da Deputación, considerámosla válida, totalmente apoiada, penso que xa o consensuamos, consideramos válida que trae hoxe en día o Partido Popular, consensuamos tamén, pero seguimos dicindo, vendo o visto, nosotros xa éramos eruditos, estou falando de outubro, non? Xa mandamos unha proposta non por unha, senón por 2 directamente, pero desde aquela non collemos o primeiro autobús para ir a Santiago. Non, porque daquela non facía falta. Agora vemos os pés ao lobo, e pasou de sempre. Seguimos loitando para que non teñamos problemas aquí co lobo, para que o precio da carne seña xusto. Espero que o día de mañán, espero solucionar primeiro este tema que é o primeiro prioritario que temos encima de mesa, que toda esa xente valore o que se lles pode axudar desde estes concellos que non dependen intrínsecamente só deso, sino que teñen un sector primario fuerte, e que veñan con nosotros, porque pola parte que a mí me corresponde volveremos ir a Santiago varias veces en autobuses, e penso que ningún do grupo de goberno vai dicir que non nese sentido, porque o temos bastante claro, que é do que vivimos, seña polo lobo, seña polo precio da carne, seña polo que queiras, pero a ver quen ven detrás.
Espero que veñan os de Alcoa, pero estilo Legión. E daquela sí que empezamos a ser unidos, porque de momento o que vamos a facer, eu penso que é hasta que algún se lle brote e la compre, e non hai máis. Ben, E nada, con su remato, perdón. sí, eu entón o que propoño, bueno, a moción que presenta o Partido Popular, ben, eu non a comparto e o Bloque na comparte. Certamente, isto todo depende de decisións políticas. Decisión política foi no seu momento privatizar unha factoría pública, e decisión política é aplicar as competencias plenas que ten a Xunta de Galicia, o artigo 30, que di que as competencias en industria son competencias plenas da Xunta de Galicia. Isto é o mesmo, guardando as distancias, e xa sei que a situación é moito peor, non? Bueno, o fronte que se lles abre a Alcoa, pero no seu momento, cando nos trouxemos aquí a nosa proposta de unha axuda para axudar o pago da factura da luz, dende aquí, dende o Partido Popular, o alcalde nos dixo: estáis locos, non hai dinero. Bueno, é unha decisión política e é querer facelo. E se se quere facer, pódese, insisto, revertir a planta, nacionalizar a planta, porque é unha industria prioritaria e fundamental na produción de aluminio primario, e que, bueno, que é básico, bueno, nesta pandemia do COVID o vimos, non? É dicir, as cousas máis básicas, como eran guantes ou unha mascarilla, pois tiñámolas que ir a comprar a China porque aquí non se fabricaban. Pois o mesmo acontecerá co aluminio dentro de un par de anos, se non se pon freo a isto. Entón, bueno, eu aquí o que propoño, visto que hai dúas mocións, unha do Partido Popular e outra presentada polo equipo de goberno, polo Bloque, pero bueno, que fai súa o equipo de goberno, non sei como podemos, claro, porque eu aquí votalas. Ben. Ben, votámolas por separado. Ben, a primeira que debatimos foi a nacionalización de Alcoa. Votos a favor de acordar a intervención de Alcoa, posibilitar unha tarifa eléctrica galega e o Estatuto de Consumidor Electrointensivo que se poña en funcionamento. Votos a favor de aprobar esta moción. 4 votos a favor, abstencións, 3 abstencións. Vale. A moción do Partido Popular, ben, votos a favor de apoiar esta moción. 4 votos a favor, abstencións, 3 abstencións. O seguinte punto, resolucións da alcaldía están a disposición de quen queira acceder a elas en secretaría. E por último, rogos e preguntas. Non sei se Eugenia tes algún rogo, algunha pregunta. Entendo que estamos en pre-campaña electoral e vexo que aquí defendedes máis as siglas que a meus propios vecinos. Tengo que decirlo así, porque levo un chasco. Pues, bueno, casi todo o día, pero bueno, que temos un pleno. Vou dicir o de antes, que non me diches a palabra. Perdona, estou cha dando agora. Sí. Entendo que... Sí, bueno, pero digo de antes do da axuda dos nenos. Sí. Creo que 1.000 euros non é unha exageración. Vexo ben o do pai, vexo ben o dos campamentos, pero, por desgracia, xa o digo, eu ben vexo que teño unha nena, que cada ano hai menos nenos en Muras, porque acaban seguindo para o instituto, no colexio hai menos, no pai tamén están aí xustos, gracias a que veñen nenos de fora, que sí, que é un servicio, sí, pero deberíades fomentar que as familias nacidas aquí, ou que un dos pais, pai ou mai, que sexan daqui de Muras, que se queden aquí, que teñan un motivo, además de que o pueblo
é, para min, o mellor, que ideas un motivo, pois dices, pois 1.000 euros compensa mellor quedarme aquí, porque me axuda a pañais, axúdame coa comida cos biberos ou co que sexa. Outra cousiña, do tema da depuradora. Non estamos en contra da depuradora. É unha cousa que hai que facer, unha obra que hai que facer. Pero nós falamos, ou eu falei, con algúns afectados. E non saben nada, saben por terceiras personas. Entón, o que creemos nós que debería facer o goberno ou o alcalde era, por lo menos, sentalos aquí nunha reunión a todos, porque non é un ou dos, son moitos. Sentalos aquí e decir o que hai antes de dar este paso. Non estamos en contra, e non digas aquí que o Partido Popular vimos en contra e para acabar co pueblo. Diso nada, iso non é verdade. Votaríamos, se quixéramos acabar co pueblo ou se quixéramos atacarte ou desprestigiar o alcalde, votaríamos todo en contra. E queríamos acabar co pueblo, acabaríamos con Muras e acabaríamos coas obras todas. Pero non é así. Nosotros queremos o beneficio dos veciños, sexa do color que sexa. Da igual que sea do BNG, que do PSOE, que do Partido Popular. Despois, hoxe non falamos nada das axudas aos veciños ou autónomos que temos no pueblo polo tema de cerrar durante o período de confinamento. O Partido Popular pedeu unhas axudas, les presentei un escrito xa en maio deste ano, do 2020. Pedíamos que se pagara a cuota de autónomos dende o inicio do estado de alarma ata o seu remate, tanto os que pararon a súa actividade como os que non o fixeron. Xa o dixen na xunta de portavoces, os que pararon a actividade pois perderon moito diñeiro, a mellor tiveron que facer algún ERTE de algún empleado, e os que non paramos, como os que son gandeiros, ou os que somos gandeiros, pois perdemos tamén de vender. En vez de vender X número de cabezas de gado, pois baixamos. En vez de vender 5, mellor vendemos 3 ou 2. E despois tamén pedíamos axudas a negocios. Non sei se se acabou dando ou non, porque non teño información ninguna. Pedíamos que se dieran axudas para a instalación de mamparas, de dispensadores de xel desinfectante, ou se os locais de hostelería necesitaban mobiliario para terrazas, cando se abriu o período de abrir as terrazas, pois facilitar a mellor algún mobiliario. Entón, vexo que non falamos nada disto. Falamos nunha xunta de portavoces, dixemos que ou dixestedes que o ibades pensar, que ibades mirar todo, e aquí neste pleno non se falou de nada. Nós, como oposición, nós queremos o mellor para todos os negocios, que xa hai poucos aquí en Muras, e que non se peche. Despois tamén pedimos desinfectar varios sitios. Agora, como ven a xente de fora, van vir xente veranear aquí coas familias, non sei se se vai abrir a piscina ou non, pero pedimos desinfectar distintos lugares de aquí do Concello. Pedimos o merendero da Veiga e do Viveiró, a piscina e vestuarios en caso de que esta se abra ao público, o parque infantil, a praza de Galeguidade, estradas e negocios e vivendas comunitarias, entradas a negocios e vivendas comunitarias, perdón. Escola do Bebeiró por ter o parking de autocaravanas e todas as beirarrúas e todos os lugares que poden ter gran afluencia de xente. Creo que algún obreiro ou algún empregado, digo eu, polo que vexo tamén en redes en outros concellos, están desinfectando continuamente os lugares máis transitados. Xa sei que veo a Xunta de Galicia e desinfectar o centro de saúde e a mellor algunha zona aquí da entrada da farmacia e por aquí, pero deberíamos, agora que Muras vai recibir algún veciño máis para pasar aquí o verán, que deberíamos ter en conta iso, desinfectar eses lugares e algún máis que non se me ocurra a min. Tamén, en caso de que se faiga a campaña de saneamento ahora no verán, pedimos, no verán ou en outubro, ou cando mande a Xunta, que se desinfecten as mangadas comunitarias, onde se sanean as vacas. Sei que hai mangadas comunitarias na Balsa, que hai mangadas comunitarias no Viveiró, entonces creo que o Concello debería se poñer en contacto cos presidentes desas comunidades de montes para mirar se o precisan ou non, se o ven importante ou non, que a mellor non lles interesa. Tamén me gustaría saber como están os permisos da traída da balsa, da auga. E por último, que tamén xa o dixen
na Xunta de Portavoces, o Concello de Muras puxo unha nota informativa fai un tempo no Facebook atacando un pouco a miña persona. Eu tuve unha conversación co señor alcalde de 20 minutos así por teléfono onde eu lle pedía que o Concello comprara mascarillas. En aquel momento que era cando estaba empezando todo do COVID-19, todo o de quedar cerrados na casa durante un tempo, el díxome que nun principio non iban comprar mascarillas, que estaba aportando a Xunta e xa conseguiríades algunhas, e dixéchesme tamén, que eu acordome diso perfectamente, que o mercado das mascarillas que era unha cousa do Partido Popular, que era como un mercado negro do Partido Popular. Esa frase quedou moi guardada. Entón eu reconozco que me rínme cando me dixeches eso, porque creo que calquera concello, os mesmos os limítrofes, que non son do Partido Popular nin do BNG, compraron mascarillas. Entón, creo, é o que digo sempre, non hai que mirar siglas políticas, quen quixo e quen puido comprou mascarillas, e vos acabastedes comprando mascarillas, polo que oín ou polo que oín a Mario nos vídeos. E despois, dicirle tamén a Mario, que recibín unha carta do Partido Socialista que calquera cousa que me queiras dicir, sabes onde vivo, sabes o meu número de teléfono, e que nos deixemos de tantos formalismos, de tantas cartas, de tantas notas informativas, que temos os nosos teléfonos e que nos chamemos e que nos digamos as cousas e que nos aclaremos as cousas. Eu, nesta crise que pasamos, tuve que chamar ao señor alcalde casi sempre para saber como estaban as cousas por Muras. Si había algunha persona que tuvera o virus ou si se soupera ou algo, como estaban as cousas das mascarillas e todo eso. Gustaríame que en estes momentos difíciles que se olvidaran as siglas políticas, repito e volvo a repetir, somos todos veciños e gustaríame que tanto Manolo como Mario se acordaran un pouco da oposición en eses momentos. Por lo menos decir, Eugenia, ou Suso, ou Alberto, pois pasa isto, queredes nos axudar ou tal. Se houbera a mellor opción de repartir mascarillas, eu ofrecíme, dixen que eu iba a repartir mascarillas. Fomos o único concello que non repartimos mascarillas. Pero, vou dicir outra cousa, aposto algo, xa sei que agora levantouse o estado de confinamento, pero aposto algo a que tanto o BNG como o PSOE vades ir facer a precampaña electoral polas casas. Entón, aí, cando me dixeches a min na Xunta de Portavoces que era como un risco andar de casa por casa, que sí, que é un riesgo, pero hai que guardar distancias, pois só por dar unhas mascarillas nunha porta e irte, creo que non pasa nada, porque vai o panadeiro, vai o de reparte a alimentación polas casas, pódense infectar igual. Entón, eso é o que me parece mal e que me gustaría moito, polo beneficio de todos os veciños, que nos olvidáramos en estas épocas difíciles das siglas e que nos deixáramos de atacar. Pero creo que é imposible. En este concello, menos. Ben, eu sobre a natalidade que non sei que decir, non sei se queres comentar ti algo ao respecto, Belén. Se non, deixámoslo para o final e comentamos. Bueno, podo comentarlo agora, sí. Eugenia apuntaba que teñamos que traballar, digamos, para fomentar que a xente, os pais, nais, se quedasen aquí con unha axuda, subvención, aportación de 1.000 euros, perdón, pode tirar máis cariño, me estaba afogando, de 1.000 euros por neno, nena nacido. Non che vale isto? Porque é moi complicado. Bueno, pois repito que digo que comentaba Eugenia na... Que fago? Así? Recapitulo que comentaban pois Eugenia e
a respecto das axudas á infancia e de que, bueno, deberíamos pelexar porque os pais nais de nenos e nenas nacidas aquí no Concello de Muras se quedasen aquí con unha, bueno, pois que ela entendía, o grupo do Partido Popular entende como unha medida para isto, pois unha boa medida, dar unha axuda de 1.000 euros. Eu, no seu momento, fai 3-4 anos, cando o grupo do Partido Popular propuxo esta axuda, eu dixen e manteño que, ben, non teño fillos, pero creo que con 1.000 euros nin naide ben, nin naide que por 1.000 euros nin naide ben, nin naide se queda. Creo, tamén manteño, como decía naquela altura, que as axudas, ben, non deberían de ser lineais, porque non todo o mundo ten a mesma capacidade. Entonces, quen pode asumir este gasto, pois que non pode asumir, porque así o din as súas rendas, non porque o diga eu, faltaría máis, non ten por que recibir necesariamente unha axuda, entendo eu. E o que sí, o que un pouco decía Manuel, era o que recalco é que o que hai que dotar, creo, é de servizos. Creo que é máis importante que unha nai e pai teña onde deixar o seu fillo mentras vai a traballar e gana diñeiro, que non darlle 1.000 euros e que non teña onde deixar o seu fillo ou filla e non poida ir a traballar, por poñer un exemplo, que non é todo así tan fácil. E basicamente era eso, en canto á natalidade. Non é unha cuestión para min de cantidade, de cantidade depende, pero non de 300, 500, 1.000 euros. Creo que eso non lle soluciona nada a ningún pai, nai, creo, repito. E nada máis, era o que tiña que decir a respecto disto. Ben, eu a respecto de todas estas cuestións vou deixar o tema das axudas para o final e vou explicar un pouco cal foi o criterio que seguiu este alcalde e este equipo de goberno durante a pandemia do COVID-19. É certo que xa desde o primeiro momento hubo moito alcalde, todos coñecemos, saíron á palestra a falar de axudas, pago de cuotas de autónomos a autónomos, series de axudas, diñeiro ás puertas, que a ver onde se saca e a ver que axudas se dan. Eu cuestiono eso. Cando, en principio, ese tipo de competencias non son competencias municipais. Unha administración que me conste non pode pagar cuotas da Seguridade Social, cuotas de autónomos a ningún empresario, a ningún autónomo. Está prohibido por lei. Ben, eso para empezar. Si que tivemos unha xunta de portavoces no seu momento e eu comentei, hubo varias propostas e eu dixen que este equipo de goberno valoraría e estudiaría que tipo de propostas entraban dentro das competencias municipais e que podíamos aplicar en base a informes técnicos, informes que resgardasen, que cubrisen un pouco a legalidade desas axudas. E en esas estamos. Evidentemente, as axudas, se non temos diñeiro, non se poden pagar. O orzamento do Concello de Muras é un orzamento limitado. Respecto a autónomos, o Goberno Central puxo en marcha unha serie de medidas, de axudas, ERTES, bonificación de cuotas, non foi unha bonificación, foi un adiamento do pago da cuota da Seguridade Social e distintas cuotas que tiñan que pagar os autónomos, que creo que é máis, é dicir, cando unha administración dá unha subvención, sempre é incompatible con outro tipo de axudas. Si que notei en falta as axudas da Xunta. Eu o que estive lendo, digo, porque Eugenia ven aquí a este pleno e dice, claro, es que todo politizamos, non? É que a nosa vida, a vida en sí, é política. E para suerte ou por desgracia, as decisións que tomamos son decisións políticas. Como falábamos antes, a decisión de nacionalizar ou non nacionalizar Alcoa é unha decisión política. A decisión de que o Concello de Muras teña unhas axudas da luz de 600 euros, de 500 no seu momento, é unha decisión política. Porque eólicos aquí existen dende fai 25 anos e nunca se fixo. Bien, pois a respecto das axudas da luz, eso,
a Xunta ni está ni se le espera. É dicir, sí creo que falou de poñer en marcha liñas de crédito que debe ser endevedar os empresarios, os autónomos e que paguen despois o resto da súa vida eses créditos. E respecto, volvendo outra vez ao que fixemos dende o Concello, no Concello seguimos sempre criterios que nos trasladaban dende a FEGAM, Federación Galega de Municipios, e tivemos a ben facer caso ás súas recomendacións e, claro, certo que falei coa portavoz do Partido Popular e, bueno, mantivemos varias conversacións. Eu creo que lle trasladei, claro, a portavoz do Partido Popular colle as partes que ela lle interesa e falamos isto, tal. Sí, eu tamén é certo que falei e creo recordar que che trasladei que se había algo importante na vida do Concello que tiveras que sabelo ou ías a saber. Creo que che trasladei no seu momento, cando falas das mascarillas, eu creo que en ningún momento eu me neguei a adquirir mascarillas, EPIs, basicamente por unha cousa e por unha cuestión. Nós temos traballadores no Concello e no seu primeiro momento as empresas non eran capaces de suministrar EPIs de protección a esos traballadores. E o Concello de Muras, sendo previsores e adiantándonos a isto, xa tiñamos feito unha reserva de 6.000 euros en material de protección, que creo que os servicios sociais tiveron un material de protección, e é máis, a Xunta, facendo deixade das súas funcións, o Centro de Saúde de Muras, que non é competencia municipal, foi o Concello de Muras o que lle deu aos traballadores do Centro de Saúde os EPIs, desde o primeiro momento hasta que se levantou o estado de alarma. É certo que é de agradecer, non, a colaboración dos profesionais que ali traballan, estiveron en contacto continuo tanto con Mario, comigo, como con Belén, e, bueno, sempre nos trasladaron as súas necesidades, porque os Sergas non as cubría. E, claro, con estas estamos. E non vamos a falar de política. Quen toma as decisións arriba sabe que en Muras hai un centro de saúde, que hai uns profesionais que atenden a unha poboación de risco e que, bueno, que esos profesionais teñen que estar protegidos, como o mesmo que a poboación. E máis, ainda hubo un momento que me trasladaron a posibilidade de pechar o centro de saúde, que eu entendo que era aproveitar a pandemia do COVID para pechar un centro de saúde que considerarán que ten poucos usuarios ou que está infrautilizado, ou, bueno, nestas campañas de recortes a que nos ten acostumados o Partido Popular, bueno, pois dun tiro matamos dous páxaros. E bien, mantivemos creo que varias conversacións coa xente do Centro de Saúde e tamén nos trasladaron no seu momento que sería oportuno a poboación de risco do Concello baixo criterios médicos que tiveran acceso a mascarilla, a guantes. Bueno, é certo que durante todo o estado de alarma ou durante unha parte non estaba claro utilizar guantes, non utilizar guantes. O mesmo acontecía ca mascarilla, é dicir, tiñamos informacións contradictorias, tratamos sempre de ser prudentes e entonces, bueno, dentro do Concello preparanos uns packs, creo que daba para cubrir a todas as familias, ainda temos material aquí, para que baixo criterios médicos, xa que a Xunta de Galicia, que é competente en temas de saúde e en temas de saúde pública, bueno, asumirnos unhas competencias que non son nosas, con cartos do Concello, que non nos paga, non vai a pagar, polo que teño entendido, nada a Xunta de Galicia. Ben, falanos a portavoz do Partido Popular tamén dunha serie de cuestións de desinfectar, bueno, camiños, mangas, tal. Hasta onde teño entendido e polo que me trasladan, polo que nos trasladan dende a FEGAMP, non está comprobado que o coronavirus, o virus en sí, se manteña no chan ou en calquera outro sitio. Entonces, sí que é certo que nos, por exemplo, no espacio que hai habilitado na Veiga para
para o merendeiro, non sei como se chama, é o merendeiro, non? Sí, que está cuberto e hai unhas parrillas e tal. Bueno, antes de cada uso se fai unha limpeza con produto desinfectante e ao mesmo tempo as persoas que o usan se lles di que deben deixalo en condicións de usar. Entón, bueno, isto ven a recoller un pouco o que fixo o Concello de Muras durante esta pandemia. É certo, existía unha proposta en riba da mesa por parte da portavoz do Partido Popular que era ir entregar as máscaras vivenda por vivenda. Nos entendemos que aquela persoa, bueno, xa para empezar, durante un estado de alarma, Eugenia, o que se nos di é a xente de pé, a xente do común, é que esteña cada un na súa casa. Bien, para evitar contagios, para romper cadea de transmisión. Entón, entenderás que non ten moito sentido ir casa por casa repartindo as máscaras. Hai un centro de saúde, aquelas persoas que teñan risco ou que son con un potencial risco para a súa saúde, había un teléfono a disposición no Concello, no cal se lle chegaría tanto alimentos como outras necesidades, exactamente medicamentos, bueno, calquera cousa que necesitase dende o Concello. E ben, e por eso se desbotou o feito de repartir as máscaras vivenda por vivenda. É certo, a prensa cheouse esos días de alcaldes sacando a foto co veciño e cunha mascarilla na man. Gustaríame saber, encima as mascarillas se daban así, non? É dicir, bien, todo un esperpento e surrealista. Nós non queríamos seguir esa liña e así o fixemos ver. Creo que no seu momento na Xunta de Portavoces falamos dese tema e eu che trasladei esa cuestión. A maiores deso, temos que agradecelo. No seu momento se nos fixe unha doazón a través do Partido Popular de 350 máscaras dunha asociación de Madrid, que, bueno, unha asociación, non sei exactamente de que vai, bueno, non me lembro agora, non? Si que na carta que nos enviaron, si que aparecía recollido a que se dedicaban. Bien, pues nos enviaron esas máscaras e a portavoz do Partido Popular tamén quería que esas máscaras se repartisen casa por casa. Bien, insisto no mesmo, non? É dicir, máscaras que fai unha asociación, as nosas máscaras que temos nestes intres veñen cun logo, cun código CE, veñen plastificadas, veñen higienizadas e pasan un rexistro sanitario. Claro, a mí me parece de moito risco, Eugenia, poñerse a repartir máscaras que non sabemos, bueno, e máis viñan dun foco, dunha zona onde había un foco, bueno, foi a zona cero do COVID en España. Moi agradecidos á asociación por enviarnos esas máscaras, pero eu entendo que era contraproducente no seu momento repartilas casa por casa e o que se fixo foi que en quixese máscaras desta asociación, de ANMER, bueno, pasar polo Concello e recollelas. Tamén dicindolle a xente, bueno, que tiña que ser consciente de que esas máscaras, bueno, non cumplían cunha serie de requisitos que debería cumplir calquer produto deste tipo. Ben, e volvo ao tema das axudas, porque pasei así por encima e quería profundizar un pouco máis. Ben, nos, bueno, o BNG, a parte do goberno BNG, sí que temos traballado sobre axudas. A idea que temos das mesmas é que sexan axudas que afecten o conxunto dos veciños e das veciñas e que todo o mundo teña posibilidades de acceder a elas. Certo é que antes de poñer en marcha calquer iniciativa, volvo ao mismo, temos que saber que actividades, que eventos vamos a deixar de facer este ano para esas cantidades son as que van a financiar a partida das axudas que se van a dar. E avanzando un pouco máis, estas axudas, a idea que temos era que cubran aqueles sectores onde a situación do COVID, do coronavirus, lles afectou de cheo, non? É dicir, temos negocios de hostelería que están afectados, que foron afectados porque tiveron que pechar,
temos que ver a idiosincrasia de cada un desos locais tamén para axustar as axudas. O sector gandeiro, os prezos dos gandeiro bovino, gandeiro polo avícola, e os coellos tamén, o sector dos coellos, en todos os prezos do produto según sai da granxa baixaron. A idea é compensar esas perdas e volvo ao que decía antes, non? A idea que temos é que esas axudas calquera veciño, calquera persoa empadronada no Concello de Muras que teña a posibilidade de levar adiante calquera actividade que necesite, pois é un tema de peches na explotación gandeira, que poda financialo con estas axudas, ou se ten que facer unha cuestión de se me foi, falábamos de peches, si quere instalarse pois un invernadoiro, si quere facer fronte a gastos correntes dentro da explotación que viu mermados os seus ingresos, facer fronte aos mesmos con estas axudas. E, por último, referente ao tema da expropiación, o Concello de Muras puxose en contacto co portavoz, un portavoz da familia, entendo eu, que é a persoa que leva nestes momentos a finca, e esa persoa ya trasladou o resto da familia, o expediente completo que tiñamos naquel momento, cos informes técnicos pertinentes. Ben, eu xa sei que isto falamos de que non lle queremos dar unha cor política, pero probablemente isto sexa unha cuestión política. Estamos falando dunha concelleira que foi militante, foi concelleira do Partido Popular na legislación no mandato pasado. Bien, e eu creo que ao mellor ya hai que explicar aos veciños do Viveiró por que o Partido Popular se opón a unha expropiación cando hai uns propietarios que non lle queren vender ao Concello en base a uns informes técnicos, porque non imos a ter outros informes. E se vostedes non viron o expediente está a disposición de todo o mundo en secretaría. Bien, o que non vai facer este alcalde é entrar en subastas e poxas. Este alcalde non é como o anterior, e chegado un momento eu creo que hai que cortar. Nos ofrecimos, o Concello ofreceu un precio por aqueles terreos que eu creo que vai na liña do que é esta expropiación, e ese é o camiño que imos a seguir, lle guste ao Partido Popular, non lle guste. O que si teño claro é que os veciños do Viveiró, os veciños e as veciñas, van a ter unha depuradora que é moi necesaria. Ben, Mario, non sei se queres comentar algo. Bueno, a ver si coloco un pouquinho isto. Non me quero alongar, todas vamos a dar rápido. Volvo a repetir o de antes, polo que casi nos estivemos no que era na cuantía dos 300 euros, non nos estivemos, estamos a favor para solucionar o petate, meter as maus no lume. Consideramos que temos que ser máis ambiciosos, tamén consideramos que servicios mellor que cartos. Penso que moita xente o valora positivamente poder ter a posibilidade de conciliar vida laboral e vida social con súa familia tendo un pai. Creemos que é un servicio que nos pode, e xa derivo, atraer xente, motivos suficientes para atraer novas familias, pero aí xa temos un problema engadido, que realmente, por moito que deamos cuantías, hai moita xente que ven aquí, vota un mes, vota dous, vota tres, e chega ao Concello e di: cando me dades traballo? Bueno, pois vamos volver a falar as mesmas cousas. Ferroplaza Tebsa, que supoño que non está moi alá, a día doxe, polo que poido saber Eva, polo que me comuniquei con ambas empresas, ofertou postos de traballo. Nunha delas tuveron que buscar xente de fora, que en Muras non apareceu. A ver, eu non sei se teremos que ir a Iker Jiménez ou algo desto, deses programas de quién sabe onde, porque non entendo. Non sei que pasa aquí, se é un posto de traballo que non quere ninguén, eu igual me volvo a ese posto de traballo se quero continuar en Muras. Por qué? Porque, a exerción da miña profesión igual me leva fora, e non me quero ir para fora. Por qué? Porque a miña profesión aquí igual non pode exercer. É tan contento, é tan orgulloso
se pode acabar no pobo onde nacín e onde estou contento, creo que é mellor estar contento que non estar en sitios de fora e estar en descontento, máis nos días de hoxe. Esa primeira parte. Entonces, vamos derivar a ver como pode ser eso. Creo que as empresas non poden tan malas condicións, non sei. Non vamos seguir por ese camiño no sentido de que só ao final xa é método empresarial de cada persoa en sí. Con iso consideramos que tamén os postos de traballo no Concello de Muras son postos de traballo sinxelos, no sentido de que son operarios para desbroces, e a día de hoxe estamos falando con unha das prazas de xardineiro que xa temos vacante. Non sei se ser xardineiro é ser un profesional de telecomunicacións de alto rango que necesita saber algo de microbioloxía asociada, non sei, non entendo. Creo que ponse ese título, pero naide ou ninguén, e creo que volvemos a dicir, igual que dixemos co da depuradora, é algo público, algo esencial, algo a que a xente pode mover, é algo que o Concello está aquí para preguntar, ou de preguntar a través de terceiras persoas. Considero que é algo que tiña que ser do pasado, é dicir, ao final eu penso que non como, non sei, esperemos que non. Agora meto menos das axudas, nós tamén estuvemos estudiando últimamente. Entonces, a primeira cousa non é que dixemos, Eugenia, realmente dixemos, cando estivemos aí, despois temos unha acta, neste caso tomada polo persoal funcionario correspondiente, que realmente eu penso que chegamos a un acordo de que os tres queríamos unhas axudas para o pueblo, non lle vamos quitar mérito, pero bueno, hai que poñelas encima da mesa. Agora que lle deixo o traballo aos outros dous e tú dis llamen ás axudas. Non, hai que poñelas encima da mesa. Hai que ter unhas lineales, que sí, que está moi ben poñelos nunha folla, eu vexo os correctos, pero hai mocións suficientes de partidos, bueno, neste caso, de compañeiros do PP noutros concellos, que como falou o compañeiro Manolo, alegremente, puxáronos encima da mesa e que íbamos dar axudas a diestro e siniestro. Nós consideramos o mesmo, dicir, consideramos que tuvemos bastantes discusións entre ambos, no sentido de que temos que marcar unhas prioridades un concello pequeno como o que somos e temos que aproveitar que todo veciño e veciña se pode aproveitar o máximo posible de axudas porque tuveron problemas nesta relación de 4 meses, 4 meses, penso que foi máis ou menos do coronavirus. Nosas dúas lineares principales no que estábamos traballando tamén eran unha medidas de axuda ao impulso económico e protección do emprego, que, podría lelas en cuantías e tal, pero non é conveniente, cando ainda acabamos de non cerrar o San Pedro, que nos dá nas arcas municipais 32.000 euros, son 32.000 euros máis que temos aí asociados para poder leválos a unhas axudas unha vez que se faiga a modificación de partidas correspondiente ou que seña pertinente por parte de Secretaría de Intervención. A partir de aí, a segunda liña, non me quero perder, aquí está. Medidas de axuda á conciliación de vida familiar e laboral por situacións derivadas da crise sanitaria ocasionada polo COVID-19, máis ao favor do que son servicios sociais, é dicir, necesidades puras e duras. E a terceira liña, que non temos asociadas a isto, é unha liña que estamos falando dos gandeiros, estamos falando do sector que dixen eu antes que por problemática somos un sector forte no noso concello, teríamos o que ser. No Parlamento Europeo, na Eurocámara, acaba de aprobarse o 19 de xuño de 2020 unhas axudas temporais, volvemos á mesma, é dicir, que nos vamos meter en axudas que van a aprobar dentro do FEADER de ata 7.000 euros por agricultor e 50.000 por PEME agroalimentaria a 19 de xuño de 2020. Eu podría levar unha moción, teño realmente aquí, podo levarla, firmar, o que queiras. Non firmamos a moción, por que? Por la mesma deso, para que leváramos nosotros, e que pide a moción que nosotros, unha vez co montante das axudas ascende a isto, solicitamos á Xunta de Galicia que execute de maneira inmediata, co mínimo prazo posible, estas novas axudas europeas para as e os agricultores, cooperativas e PEMES agroalimentarias, a elaboración dun plan autonómico para o sector que inclúa a execución de partidas orzamentarias dependentes do Fondo Europeo Agrario de Desenvolvemento Rural, FEADER, para o período 2014-2020 que aínda están sen executar. Pois mira, xa temos aquí outra línea de axudas que penso que poden aportar ao sofrimento que están ao que se está a vivir no que é o eido rural dende, e con isto podemos rematar facilmente, os servicios, como falei antes que o dixo Jorge
Jorge Valo, compañeiro, se están a intentar centralizar por parte do goberno da Xunta. O centro de saúde non foi un movimento feito así como a que non quere cousa. Eu xa lle dixen, eu penso que temos en previsión de ter unha reunión ou que nos veñan visitar dende unha reunión que tivemos, neste caso, cos directores xerais de gandeiría por a problemática que temos na balsa, e realmente consideraron a ben vir explicar que realmente as axudas que sí que concede a Xunta eran necesarias, non, eran as xustas, exceptuando que o gando fora de calidade, selecta un gando diferenciado, sostibles para que a xente da balsa pudera pagar o seu gando. Pois a día de hoxe... Tiñan que aplaudir. Sí, a día de hoxe estamos esperando que veñan. Aquí sí que o poño encima da mesa, eso sí que o poño, que volvamos chamar, porque agora sí que se acabou o estado de alarma, nos veñan visitar, que os acompañamos á balsa, eu son o primeiro, e que lles veñan dicir de cara a cara aos veciños que lles están comentando eso, que realmente cumplen esas axudas. E que van a acabar un procedimento como tal. Independentemente, aparte deso, o centro de saúde, outra cousa que poñemos encima da mesa, non é que só tuéramos que traballar no COVID como a, bueno, vou dicir a palabra, perdón, a palabra, como a desgraciados. É o noso traballo, pero independiente. As competencias non son nosas, son dos Sergas. Os Sergas aí para amañar un tellado. Estamos tira e floxa, bueno, pois ao final eu creo que non queren amañar o tellado. O médico, a día de hoxe, penso que é un médico con unha edad de xubilación. Non me quero entrometer, nin pensar mal, de 1 ou 2 anos. Ao final non hai axudas en momentos puntuales que realmente se necesitan e é onde hai que tirar para diante. Home, a resposta é clara. Centralización dos servicios, volvemos á mesma. É que se vai ao centro de saúde, que con el quen arranca, a farmacia, e que con el acordámonos todos. Pois volvemos á mesma. Estamos aí nunha recentralización de servicios e ora, como digo, ora, vamos ir polas casas e pedir o voto. Eu non, pa que? Vou poñer un autobús e vou ir dicir vamos a Santiago que nos van quitar o centro de saúde. A ver canto se suben. Non hai que ir por votos. Xa está. É que eu penso que é así de sencillo, de sinxelo. A xente que o valore, pero despois que non veña naide chorando dentro dun ano. Porque a situación é esa, que se están centralizando os servicios. Estamos lo vendo no Pai de Parga, en Guitiriz, que les están protestando, de eliminación. Non é porque queiramos involucrar e que volva a xente rural e que volva a ter suficiente capacidade o centro e que o centro volva a xenerar o que ten que xenerar o seu servicio. Non. Está sendo a xente do rural, non fai falta servicio, quítalo. É que é moito máis sencillo, moito máis sinxelo. E con isto, remato, as mascarillas non me vou meter, explícachelo ti, creo que teño ainda aquí o que se lle manda firmar a xente de AMNEN, Asociación para o Mantemento Medioambiental das Rozas, completamente de acordo en agradecer totalmente a súa entrega voluntaria das mascarillas. Penso que estou en acordo. Falouse cos Sergas, os Sergas propuxo isto, considero que está todo correcto. O procedimento, dixen que ao final foi un procedimento xusto. Agora hai material aí suficiente para poder abarcar, esperamos que non haxe posibles rebotes de momento. E aprendimos, pero aí volvemos á mesma. Eugenio, non che fai o por formalismo da carta. A ver, cando hai unha xunta de portavoces e realmente hai algo que é interesante, normalmente prefiero non falalo solo por teléfono, porque, volvo a dicilo, acabo de dicir tú por unha cousa que lle chaman depuradora, 3 persoas, e que lle dixo unha segunda a unha terceira. Non, a mí non fai falta unha segunda ou terceira, mando unha carta, dixo Mario Rouco, está mandada a carta firmada, e quedache aí de recordo ou, po lume, non sei, pero quero dicir, é como se me mandas a min. Ao mesmo tempo falamos do mesmo, é dicir, se tú mandas unha carta, neste caso ao Concello de Muras, a referencia á alcaldía, a carta recibe a Manolo, non a recibo eu. É que é así de sinxelo, somos compañeros de traballo, pero ao fin e ao cabo o alcalde eu son un concelleiro, é así de sinxo. Que pasa? Bueno, normalmente cando falamos, recibeuse tal, e derívaseme a min, por alusións, porque igual tú aludes ao grupo do goberno, perfecto, pero bueno, eu considero que só se vai por isto, chamo igual, non teño problema, pero bueno, xa te digo, cando quero que algo quede escrito é por algo, para que realmente despois non o levo ao aire. E nada, con isto rematar, queríame rematar cunha cousa, perdoade, quería só cunha cousa, que é o que falabas de cara ao verán da desinfección, perdoade, eu considero que sí, pero bueno, a partir de agora eu só digo 3 cousas que penso que temos propostas encima da mesa. Non vamos ser uns non
Sería moi fácil aquí dicirlle a todo que non e durante 2 meses cerrado Muras. Somos 4 gatos que máis ten, naide se queixa, veño esa. Pois non. Empezamos o 18 ou 19 de xuño con as xornadas de montaña e aventura na Serra do Xistral. Por qué? Porque hai que fomentar o que temos. A día de hoxe hai que diferenciarse. Cumplindo un protocolo, sí, que xo marca a Xunta, perfecto, pero temos que ser posibles de ter actividades que traigan público, con as condicións, pero que senón xa morremos de outra maneira. A día de hoxe están pedindo para esas xornadas posibilidades de pernoctación, non temos posibilidades de comida. Falarse con restaurantes de aquí, cumprirán un protocolo e o que lles chegue ben o que non terán que ir para outro sitio. Non poderemos abarcar máis do que temos, e menos con este protocolo. A partir de aí, a apertura da piscina, creo que temos falado, é unha cousa que valoramos, que si que hai que abrir, e encima ahora que vamos estrenar unha piscina nova, pero temos un protocolo que impide unha apertura de vestuarios, impide non, deixacha, pero realmente con as condicións que un concello como Muras non pode valorar. Porque daquela que pasa, que esas axudas que estábamos dicindo que iban para a xente, que estuvamos poñendo aquí moi bonito todos, imposible que haiga cartos para todos. Ou barra ou xo. Ese é o problemático. É dicir, dá ese servicio completo ou dá o outro. Campamentos para nenos, unha cousa que vemos moi convulsa. Estamos a expensas porque naide se mollou ainda a día de hoxe. Sin embargo, xa traballamos con empresas, xa nos movimos e xa temos encima da mesa ofertas. Cumplen eles o protocolo? Sí. Bueno, pois nosotros adheríamos e diríamos, bueno, dirá-nos Silvia as competencias que temos, hasta que punto poderemos andar, fora. Perdón, secretaria. Con isto remato. Nada máis. Gracias. Vale, había outro punto que falaches, Eugenia, que era o tema da traída de auga da balsa, que non sei que querías saber tú da traída de auga da... Bueno, está en licitación, como xa sabedes, e, bueno, está aberto o prazo para que se presenten empresas o proxecto. Creo que remata o prazo o día 13 de xullo e abriremos os sobres o 22 ou 27, non sei exactamente que día era. Pero, bueno, está en trámite, está se licitando e, bueno... Antes de pedir a subvención hai que contar cos permisos. Sí. 27, Bueno, entendemos que están todos, porque a nos trasladaron os informes técnicos, me dicen que están todos os permisos. Bueno, o 27 de xullo. Sí, sí, sí. Non sei se te refires, vas con segundas, uso. Ah. Vale, ben, entendo que sí, que está... Moi ben. Ben, pois con isto damos por rematado este pleno. Non sei se alguén do público quere saber algo, algunha pregunta. Ben, pois nada, graciñas e hasta o próximo.